Algo máis dun ano despois de que a Xunta concedera a demanda da ambulancia medicalizada ao Salnés, o persoal denuncia que está lonxe de ser un equipamento completo. Na actualidade o vehículo está equipado cun médico, un enfermeiro e un técnico, en lugar dos dous que son necesarios para dar o servizo completo. O servicio empeora. Que pasa? De cara á opinión pública, sí, puxeron unha ambulancia medicalizada, pero é todo unha trampa, porque puxeron unha ambulancia medicalizada de segunda categoría ou low cost, como nós lle chamamos, e ao mesmo tempo sacaron unha ambulancia de soporte vital básico, onde van dous técnicos. Isto que pasa? A parte de empeorar o servicio, tamén hai pérdida de postos de traballo. Nun principio, o Sergas xustificou este recorte asegurando que a nova ambulancia medicalizada encargaríase fundamentalmente do traslado de pacientes entre hospitais, pero a experiencia demostra que isto non se cumpre. En este tiempo hemos hecho casi 800 y pico servicios en la calle, frente a 200 o 180 entre los hospitales. Se nota mucho en falta ese recorte en un segundo técnico, que nos limita mucho la capacidad de actuación. Si nos miramos en los pacientes que hemos atendido graves, paradas reanimadas, infartos atendidos en la calle, tenemos igual, incluso un pouco máis que Pontevedra ou que Santiago. Esta deficiencia do servizo afecta directamente a atención aos pacientes, a gran maioría deles con patoloxías graves. Ten habido pacientes de cair no chan, é dicir, pacientes de o técnico intentar pasalo á camilla, e unha vez que o temos na camilla intentar subilo, claro, os familiares ou algún veciño que ven ali con moi boa vontade a botarnos unha man, toca a camilla onde non ten que tocar e cair a camilla no chan. Xa pasou varias veces con pacientes graves. Os técnicos denuncian ademais que o Sergas decidiu bloquear a capacidade que tiñan para presentar incidencias en lugar de atender as súas denuncias.